fin de captar xente para facer un estudo máis profundo de cada planeta. E que? Pois, Lourenzo, por que non te vas ti máis a túa galiña en unha desas viaxes? Ti toleas, non? Eu non quero marchar daqui, que este é o meu pobo. Entón estamos igual que antes. Que non. Eu creo que se lle vendemos ben esas viaxes a Manolito Listón, coido que marchará será el. Eso sí que sería unha boa idea. Pero ti crees que o convenceremos? Pois haberá que intentalo. Lourenzo e Leoncio marchan. Os veciños van falar co astronauta portavoz dese grupo de expertos. Hola, señor. Alain. Meu nome é Alain. Estamos encantados de falar con vostede. Moitas grazas. A que degustamos? Temos un problema co noso alcalde, o noso veciño. Non te líes, que Alain non ten tempo para escoitar todo isto en resumidas contas. Queremos mandar ao noso alcalde a unha desas viaxes. O problema é que non sabemos a que planeta mandalo. Non vos preocupéis, se me acompañades, os presentarei o meu comité de expertos e as solucións de dar máis volta a eses problemas. Todas as veciñas van a xunto do grupo de expertos para informarse. Hola, chicos e chicas. Estes amigos meus queren información sobre as viaxes confetales. Eu son o que está no centro do sistema solar, así que son o primeiro en falar. O meu nome é Sol e me vedes case todos os días. Outro nome para min é Estrela e grazas a min tedes luz e calor. A viaxe ao meu redor dura un ano. Sol, agora é a miña quenda. Eu son Mercurio, aínda co Sol xa un pouco chuliño, non son o mellor amigo, porque son o que está máis preto del. Non xiro super rápido, pero a viaxe de dormir na tarde 58 días. Con permiso, non quero ser maleducada, pero me toca o meu nome é Venus e viaxo na segunda órbita e son o planeta máis quente de todos e son o planeta máis brillante. O viaxe alrededor mía dura 162 días. Tócame. Eu son a seguinte. E xa que me coñecedes bastante ben xa que estades sentados enriba de min, a viaxe dura 24 horas. Tócame, eu son a Lúa, o único satélite natural do Sol. Xa sabedes que depende do día no que me miredes. Estou dun xeito ou noutro. Isto é porque o Sol non sempre me aluma igual. Séntome moi especial porque facedes moitas viaxes a xunto de mí, pero vos marchades, así que as viaxes que ofrezo van a ser para que vos quededes comigo para sempre. Animadevos! Vou eu, como ides? Eu son Marte, o cuarto planeta dende o Sol. Eu son un planeta moi estudiado por todos os humanos, porque queredes saber se hai vida en min, pero non vos lo direi. Gústame este misterio. E, ademais, así seguiredes vindo cos vosos robots a visitarme. A viaxe dura 24 horas. Caramba, pensaba que non me tocaba máis. Eu son Xúpiter, case me esquezo do que ia dicir. Teño 60 luas, a miña órbita é a quinta. Teño 3 anéis que non son tan coñecidos como os de Saturno. Se queredes velos, vinde a miña viaxe que só dura 10 horas.
Venus son o 7º planeta. Creo que o que me fai especial é diferente ao resto dos planetas. Un dos meus lados está inclinado. Saturno e Xúpiter deixaron de chulearvos, que eu teño 11 anéis. Vinde, que soamente tardades 8 horas. Por fin me toca. Eu son Neptuno, o último planeta dende o Sol, e polo visto tamén a última a falar. Eu teño os ventos moi fortes que axudan os foguetes a ir máis rápido. A viaxe dura 16 horas. Moitas grazas, chicos. As veciñas debaten sobre escoltado. Son todos moi interesantes, pero eu xa o teño claro. Eu creo que todos. Por que non decimos todos a vez? Sí, a de unha, a de dúas e a de tres. ¡A lúa! Pero como imos convencelo para que vaya a lúa non volva? Algo pensaremos. Agora tengo unha idea. Unha vez decidido van contarse a Lourenzo. Lourenzo, xa temos unha solución. En serio, contádeme. Xa sabes que fomos co astronauta Alan a ver o grupo de expertos, non? Iso non vai colar. Que si, home, confía en nós. Contoche, despois de escoitar a todos, decidimos que Manolito Listón vai á lúa. A lúa, por que? Iso non está moi claro. Ben, que te conto oído. Chloe e o astronauta van visitar a Manolito Listón para contarlle que entre todos os veciños van regalarlle unha viaxe. Bos días, señor alcalde. Bos días. Bos días, que debemos facedes aquí? Esta semana han venido un grupo de expertos do sistema solar e querían buscar a unha persona para hacer un dos súas viaxes. Eso que ten que ver comigo? A viaxe máis importante é a que se fai á lúa. Por eso pensamos en vostede para realizala. En min, que alegría. Queremos que o primeiro en galego en pisar a lúa sexa vostede. Que se parece? Encántame, dime datas de ida e de volta. E de volta